tirando na arte, e depois xa acabábase a arte, e eu iba os barcos co peixe para o río, e depois comprábamos o peixe na arte, e traíamoslo para casa, e marchábamos á noite, ás 4 da mañá, co cesto na cabeza, todo polo río, pola montaña arriba. Cargadas de peixe para arriba, cargadas de patacas, e miro para... A saber, se para chegar a esos 93... Cantos anos ten? 93. E o da arte que se facía pola mañá ou era máis A arte era pola mañá, cedo pola mañá, non? e tirábase todo hasta... Pero dependería da marea, non? Sería das mareas. No, pero empezamos por la mañana, empezamos por la mañana hasta Dependía da marea ou era sábado por la mañana? Era todo o día, claro, facía falta día cheio. porque vai estar certo para dormir. Claro. Non era polas mareas, non había, coincidía con marea chea ou marea baixa, pero tiraba así. Pero eu penso que, mira, eu non sei, pero decir, pois, porque eu non son daqui, e tampouco non pero, a ver, eu daba unha xente que dicía que, a ver, iban, que como di miña tía, antes tiraban a arte e depois iban co peixe, pero quero decir que había unha Pero determinada horas... non aquel día, sino o día De noite, siguiente. marchábase de noite. Sí, o día siguiente. Sí, hombre, que nós estábamos aquí na escuela e empezaban a 3 da mañana a tirar. E depois era tirar de patacas. Eu recordas algunha vez arte, ti tamén, unha vez polo menos eu recordo. Sí, eu acordo. De primeiro con vacas, despois había unha manivela, e despois de que viña As manivelas. a manivela era para a Non, corda. xa sei que as manivelas duraron moito tempo aí que nós íbamos a enredar E despois de que viña o aparello, as mulleres cosían con un cinturón, Eu unha vez polo menos recordo. Non sei se máis, pero unha vez recordo. Unha vez despois. Non sei se máis, tampouco non. E non teredes o cinto? Ainda conservades Non, algún? Sinto non o tes. no, tiro o Nós tínhamos Xa, é que non... Home,